Ninguén te quere. Que raro. Quen está enviando isto? Pero eu non fixen nada. Por que me fan isto? Isto non para. Que teño que facer? O ciberacoso é un problema moi grave ao que se enfrontan moitas persoas cada día. Non só é insultar ou ridiculizar, é tamén ameazar, difundir rumores ou invadir a túa privacidade. Por desgraza, o ciberacoso non remata ao final do día. Pode ser unha carga durante as 24 horas do día. Por iso debemos poñerlle freo e tomar medidas. O primeiro paso é ignorar e bloquear a persoa que te acose. Non respondas. E se a situación empeora, garda probas de todo con capturas e denuncia sempre. Porque o ciberacoso é un delito moi serio. Se ves que a situación te supera ou tes dúbidas, lembra que non estás só. Fala ou cos teus profes e familia se és menor. Ou se o prefires, chama ao teléfono contra o ciberacoso, que é o 017. E explícalles o que está pasando. Ninguén merece sufrir humillacións ou vexacións.